Bos días, chamome Ana Santos, fui un profesora de Educación Física no Instituto Valle Inclán de Pontevedra. Estou xubilada desde fai uns poucos meses, pero sigo traballando en, proxectos internacionais. Oxe, estou aquí para contar a miña experiencia nestes proxectos que empecé e twinning, e despois seguí en Erasmus e agora continuo con eles, ainda que xa desde outro lado. Pois nada, aquí estou para, para contarvos un pouco a miña experiencia. Espero que sea un pouco inspiradora. Entón, o Instituto Vallenclán é un instituto que está no centro da cidade e acolle unha media por ano de 800 alumnos. A pesar de ser un instituto de centro, é un instituto complicado porque, aínda que os profesores xa se profesores fixos, non é nada doado implicar o profesorado porque eso supón un traballo extra e ademais non está renumerado, é dicir, ten que ser unha cousa que, que che guste. No ano 2011 empezaron as seccións bilingües en inglés e francés e, e no meu caso, que daba educación física, tiven en francés. Despois tamén tivemos música. Para que os fagades unha idea, tiñamos unha media de 120 alumnos na sección bilingüe en francés e 15 en inglés. No ano 2014 empezaron os proxectos internacionais gracias a, a un proxecto que tivemos con Francia que era Jules Verne. Estes son os proxectos que, que fixemos Na, no 2014 hasta 2016 fixemos dous proxectos e twinning relacionados ca educación física, co mesmo centro e ca mesma profesora e acabamos o selo europeo de, de calidade e twinning. Despois fixemos outro con, ca Consellería de Educación, que era de innovación educativa, que éramos moitos países e, a verdad, saliu moi ben. E xa nos lanzamos no ano 2016 a facer un proxecto e eh, que era un proxecto Erasmus, perdón, un K2, con o socio que xa coñecíamos máis outro. É dicir, éramos tres, Alemania, Francia e España, inda que aquí xa vos contarei despois que quedamos dous un proxecto Erasmus de dous anos que foron catro, un escribilo, dous facelo e outro disemilaro. E, despois, eh, no 2019-2020, xa sabedes que polo COVID, pois nos tiñamos dous proxectos y twinning, pero víronse mermados un pouco por culpa da pandemia e non podemos acabalos como nos queríamos. É dicir, finalizamos en marzo de 2020, pero non poidemos facer todo o traballo que tiñamos pensado. E agora, neste momento, eu, non sei se o dixen, estou jubilada, pero non por iso deixo de facer proxectos. Ora estou cunha asociación que se chama Ticket to Europe eh, eles escriben os proxectos, neste caso o proxecto é de Journey con Malta e trátase de facer o Camiño de Santiago con eh, rapaces de familias desestruturadas de Malta e eh, van no facer con alumnos do Instituto Vallenclán de Pontevedra. E durante oito días eh, facer o camiño, eh, pues, creo que son oito alumnos, oito alumnos ou doce, a verdad que non me lembro ora moi ben e temos que facelo antes de agosto deste ano. vedes que as condicións non son, non son nada doadas, pero bueno, ímolo intentar, xa o temos aprobado. E ora ímonos centrar máis no que nos trae aquí, que é o proxecto YES. Que é o proxecto YES? YES é un acrónimo de Young European in Sport, Jóvenes Europeos co Deporte. É un proxecto que naceu dunha necesidade que viamos nos nosos alumnos de primeiro de bacharelato que n, despois das, das clases nin facían exercicio, exercicio veíamos los que estaban moi estresados, encima a alimentación non era aceitada. Entón, escribimos un proxecto para paliar un pouco esas deficiencias, que era a xestión do estrés, actividade física regular e alimentación equilibrada. Para empezar, fixemos uns test, uns test para saber cal era eh, o seu nivel de confianza, o exercicio que facían e o tipo de alimentación que tiñan. Con ese test, podemos ver cal era o seu nivel de estrés, de actividade e alimentación que tiñan. Eh, cal foi a implicación do profesorado do alumnado? Pois nos tiñamos, creamos un, un club Erasmus que tiñamos unha reunión eh, unha vez por semana, normalmente eran os Benres, e eh, acudían moitas veces os pais. Por eso a fotografía que tendes aí están eh, os rapaces, eh, os pais e as nais. É decir, é un pilar importante a implicación do, dos pais. Eh, que facíamos aí? pois elaborábamos todas as cousas que íbamos a facer pois cando viñeran os franceses e cando fóramos nos alí e, e propoñíamos actividades para facer todos os benres. Por lo menos tiñamos dúas cada mes. E a compartir con vos unha, unha das actividades que fixemos que foi o Godbal, que non coñecían porque estes vídeos despois víanos tamén en, en Francia. O Godval é é unha é un xogo que se fai con persoas cegas, entón veu unha monitora que daba clase na na 11 e a enseñar como como se facía ese esa actividade, e xa vedes que aí estivo a televisión, a a prensa, bueno, saímos en todas partes. e, e foi e foi unha actividade das que máis lle gustou os rapaces, disfrutaron un montón. E, e viñeron os pais tamén para para vela. E... eso foi sobre todo para a confianza, eh, que que axudoulles a traballar como grupo. Eh, e aparte facían actividade física. É dicir, os 15 rapaces que, que fixeron o grupo Erasmus Yes empezaron como descoñecidos porque non estaban na mesma clase para terminar sendo amigos. E hoxe que continúan sendo amigos todos. O profesorado. Éramos catro profesoras eh, unha delas era directora e outra era secretaria. É moi, moi importante que o equipo directivo eh, este implicado na, nos proxectos Erasmus, moi importante porque gracias a eles podemos facer moitísimas máis cousas. Tiñamos reunións frecuentes tamén para saber como iban os alumnos, as actividades que necesitábamos e tamén cando facíamos os intercambios ou as estancias cos, cos demais, pois saber o que, o que tiñamos que, que facer. Obstáculos que que nos encontramos, pois non foron moitos, pero foron moi importantes. A nosa primeira dificultade foi que que os alemáns saíron do do proxecto. E o caso que xa tiñamos feita a primeira viaxe transnacional, e, e tiñamos sacado xa os billetes para para ir alá, a Alemania, tanto Francia como nós. Entón, perdemos eses cartos e falamos ca a esencia nacional que nos dixo que era o que teníamos que apretar o cinto, pero que os cartos que non nos iban a dar outra vez. Entón foi reestructurar todo outra vez. Outra cousa que tivemos, que, que claro, no primeiro ano non pasou nada, pero no segundo ano xa era segundo de bacharelato, había moitos dos alumnos que querían facer medicina, arquitectura, e querían unha nota alta, Entón, cinco deles deixaron o proxecto e dous cambiaron de centro que, que foron a outro. Entón, eh, pa nos eh, supuxo que tivemos que coller novos alumnos e facer unha, unha nova convocatoria, pero aos nosos socios pasoulle tamén o mesmo. Os beneficios que tivemos para o centro? Moitísimo. O primeiro foi a satisfacción persoal que, que tiñamos para nós como profesores. Despois o reconocimiento por parte das autoridades educativas que, que nos felicitaron por todo o traballo que fixemos. Salimos na prensa, bueno, semana sí, semana tamén. Durante dous anos a nosa presencia foi continua. Entón, isto abrimos tamén eh, a venta Por iso a fiesta que era un pouco o título da da presentación para que viran os demais eh, centros que estas cousas se podían facer. Entón o noso centro fixo ser referente nos proxectos estes internacionais e eh, gracias a os centros a, aos medios de comunicación. Que foi a experiencia, pois pues aquí tendes o que eh, supuxo para eles, xestionar o estrés vida saludable, valorar o deporte, reforzar a autoestima. E tamén aprender os idiomas, novas culturas, nutrición, madurez. E aquí, ao final, tendes agora as ligazóns o proxecto. Podes ver a página do proxecto, eh? aquí na página principal, que está en aberto, pero sobre todo tendes aquí as páginas, Onde está o planning? O planning que tiñamos do do Club yes todos todos os enlaces, tanto o francés como o noso, todo eh, o que facíamos podedelo consultar sin problema, sempre se aprende do dos demais, nos non copiamos, pero miramos miramos moito o que facían os demais. Esta era a programación que tiñamos para os dous anos que fixemos, depois tivemos que variálo un poquiño pero todas as actividades que, que fixemos neñamos tamén unha, unha páxina de, de Facebook, entre os profesores e os alumnos e os pais, Fixade, de 222 membros tivemos aí. Eh? Este tamén pode de la, pode de la visitar. A páxina do Instituto moi importante que que sea que se xa visible, eh? Entón aquí tiñamos un pouco todas as noticias que que ían saindo, eh? E na prensa e facían seco no, no instituto. Depois tiñamos un blog que Educación Física en Francés, e aquí están todos os proxectos, tanto da Consellería como os proxectos que fixemos o Acrosou e a e Euroacro, e os de este ano, o proxecto e twinning de, deste. De Aquí temos o, o Erasmus, que, como podedes ver, eh, podedes consultar desde o principio o fin todo o que estivemos facendo. Aquí está todos os, os cursos. Este foi cando tivemos eh, cos ex-alumnos Erasmus que fixemos tamén unha xuntanza con eles. E, por último, tendes a páxina de Ticket to Europe pa que saibades eh, de que vai esta asociación e o que poden facer eles por nos, porque eles escriben os proxectos e mm, podemos colaborar tamén con eles. E ora, antes de rematar, queríamos poñer eh, o vídeo que, que elaboramos para este, deste de proxecto. Entón, eh, quero que o miredes porque a verdad eh, estamos moi orgullosos de de, de, de facer isto porque isto é moi contagioso ese é o noso instituto outro que viche de ser o de o de Bobé en Francia claro, cos, cos xa non temos nada estes son os nosos alumnos que xa tiñan daza seis, daza sete anos. Este no, no primeiro ano que estivemos ali. Esta é a profesora. Eles sabían falar todos inglés, cousa que nós non, porque nós, sobre todo, era francés. Pensábamos que íbamos facer o proxecto en francés e, ao final, fixémolo en inglés por mordos dos, dos alemáns. Cosa que, claro, nos non saliu non saliu aí ben de todo. Estes eran deportistas de alto nivel. Estas son eu falando en francés, porque cada un tiña que falar no, nun idioma que non fora o propio. E os rapaces igual, tiñan que falar, algúns fixeron o en inglés e outros en francés. Estas son as camisetas que conseguimos tamén gracias a, a xente que non la, que non la dou, porque nos pedimos a todo o mundo, non todo o mundo colaborou, pero bueno, tivemos moitísima sorte. Bueno, este é un pouco a nosa experiencia que que foi, a verdad, moi boa e o malo, o malo que teñen os proxectos internacionais é que son contagiosos e ademais tamén que se si fas un, despois queres facer máis. Bueno, pues vos deixo aquí toda a información, se si tendes preguntas ou tendes algunha dúbida, non non en escribirme que eu contesto sempre.